Pois falamos con de toda a actualidade con pois os nosos compañeros e compañeras de ABEN. Nos visitan pois así os habituais xa expertos conversadores, como son Anabela, Carlos, Diego, Rafa e Miguel. Que tal? Moi bons días a todos. Buenos días. Viñedes con gañas de falar ou non? Pois sí. Sí? Seguro? É moito. E de que nos ides falar hoxe? Del Sáhara, del problema de los saharauis, que ahora está habiendo una regularización bastante masiva, pero que los saharauis, como no tienen patria, pues no tienen embajada a la que ir a pedir los papeles, el pasaporte, entonces pues están en el limbo. Un tema do que se fala, decían, cando me plantexaron o tema esta mañá, decía eu, pois mira, agora se fala de outros países do mundo que están a sufrir pois determinadas circunstancias, non? Pois o Sáhara se está a falar menos, e é un tema que leva moitos anos aí, digamos, enquistado, non? 50 años. Sí, sí. 50 años queda. Non nacéramos, sí. Bueno, si, eu nacera, eu teño que dicir que eu nacera. Algún de vos non sei se nacera, sí? Eu non. No. Xa choveu. A ver, que están sinalando algún que din que sí, que xa supera. Naceras ou non, Carlos? A ver. Eu podería haber nacido ali, pero non me tocou. O azar non me levou a estar. Pero non decimos que naceras ali, pero xa cando estallou o conflicto xa estabas por aquí, xa xogabas na bici ou andabas por aí? Xogaba na bici, sí. Bueno. O sea que tires veterano como a mí, me parece, non? Bueno, algo máis soviño. Bueno, vos que opinades do conflito que non acaba de solucionarse para a desgracia, evidentemente, do povo saharaui que pois, o está a padecer? Eu opino que é unha injustiza porque na ONU planteouse no seu momento que houbera un referéndum do povo saharaui para que foran independentes. Pero claro, xa para entón había moitos marroquís vivindo no Sáhara Occidental. Entón iba a ganar o referéndum, está claro que os marroquís. Despois houve outro acordo posto por Marruecos dicindo que votaban que os saharauis foran como unha especie de autonomía ou de unha autonomía máis por parte de Marrocos. De momento nadie di nada, España cala, Francia tamén, Estados Unidos apoia a oposición marroquí. Sí, falade, que queira falar, que non fai falta levantar a man, falades e xa está. Sí, aparte es curiosa la cosa, porque los que quieren, los que tienen el pasaporte español, o sea, los que vivían allí antes del 75, pues yo he leído una entrevista a una mujer, una anciana ya, que dice que ella quiere la nacionalidad, sobre todo por razones médicas, para poder ir al hospital, pero que ella no quiere dejar su tierra. Ella no se vendría para España. Sí quiere hacerlo por sus hijos y por sus nietos, porque si tú eres español, pues hay una ley en España que si tú eres español, tus hijos y tus nietos también lo son. Entonces, pues les interesaría por sus hijos y por sus nietos, pero los antiguos, los que viven en los campamentos de Tinduf, que fue terreno cedido por Argelia, pues no se quieren ir de su tierra. Claro. Aunque viven en unas condiciones pésimas, 50 grados, viven gracias a la ayuda humanitaria, pero es su tierra. Claro, porque había que dicir que o tema de a conexión do povo saharaui con España ven de lonxe, porque en 1975 eles era unha autonomía de España na época de Franco, cando Franco morreu, eles tiñan DNI español e todo, e houve, cando morreu Franco, pois viu a Marcha Verde, que era unha marcha que houve por parte dos marroquís, civiles todos, uns 100.000 máis ou menos,
que marcharon ao longo do Sáhara para pedir o territorio como propio. Claro, o exército español, como non podía atacalos porque eran civiles, pois colleu e fóronse de aí e deixaron os saharauis tirados. Pues hablaron de la Marcha Verde, de una... a mi padre le tocó estar allí en la Marcha Verde. Y bueno, y mi familia estaba muy preocupada porque como el sitio era un poco chungo, pues toda la familia estaba bastante preocupada. La anécdota es que cuando fue al Sáhara, de cogieron la ropa civil, se la quemaron. El problema que hay es que lo que decía antes mi compañero Rafa con la regularización, que claro, lo que quieren hacer ahora es que los que nacieron en el 75, bueno, eran españoles en el 75 y hasta ahora, porque hay una ley, hay una ley española que quiere llevar sumar al Congreso de los Diputados para ver si se aprueba, que es darles la nacionalidad española a los saharauis, porque no... Pero aos veteráns, claro, as que xa tiñan a nacionalidade, sí, non? pero a eles os seus fillos e os seus netos, porque hai unha lei en España que avala que os netos e fillos de españois teñen dereito a nacionalidade. Enténdese que sería para os que no 75, antes de que estalara o conflito, pero non os seguintes, o mellor, non? Non os posteriores. Non. O aí queda o tema, porque antes falaba Rafa de que están en un limbo en xeral e en eso e aí tamén, non se sabe exactamente como está a cuestión. Yo creo que la mayoría de ellos se vendrá para España. Si lo permite la ley. Si lo permite la ley, vendrá para España. Porque donde ellos están es realmente muy precarios. Y mismo si le dan tierras, va a ser precarios también. Claro, porque es que... Entonces como si fuera una oportunidad de estar en un país donde se vive bien, pero que Miguel, tiene más posibilidades de salir adelante. Miguel, pero decía Rafa que hai xente que non quere. Claro, moitos quererán, pero haberá outros que non, que o mellor, claro, por cuestión de principios, hai un conflito grande, porque os que non os queren, que se fai con eles? Que non se lles vai votar de aí, eso que querería Marruecos, claro, votalos de aí, pero non? Marruecos non necesita votalos de aí, porque os ten... non votalos, pero tenos nunha zona de Argelia, aparcaos, é unha zona que é moi árida, que non ten nada, o sea, é como telos encarcelados aí. Están no deserto do Tinduf, en Argelia, un sitio moi árido que ten de temperaturas 50 grados durante o día e 0 grados durante a noite, co cal están nun terreo moi fastidiado estas persoas. Eu quería decir que os que máis se preocupan con estas persoas, cos saharauis, é a sociedade civil, que son os que están dando exemplo que axuda aos nenos saharauis, as familias de acollida que acollen aos nenos que están ao lado do deserto do Tinduf, os axudan para que veñan aquí a España a pasar a temporada do verán, e veñen desde pequerrechos, fan revisións médicas, veñen para comer un pouco ben, para salir do calor do deserto, como decía eu, é un calor extremo, e de noite un frío extremo, un tempo moi agresivo, e se sosteñen polo que lle envían durante o ano as familias acollida,
lles envían de todo, medicamentos, roupa, todo o que poidan necesitar estes meniños, non? E incluso para as familias, para os pais destes nenos. Eu quería decir que é maravilloso ver como a sociedade civil lle dá un exemplo aos políticos e axudan aos nenos saharauis, estes nenos que son nenos de acollida e que están vivindo esta traxedia tan grande que é devastadora e que de verdad que merecen que lles demos unha acollida a estes nenos. E hai unha asociación que se chama Asociación Sogás, que é a Solidaridade Galega do Sáhara, co programa Vacaciones en Paz, que é para que veñan os nenos aquí e a xente os acolla na súa casa durante os 2 meses do verán, se comprometa a axudarlles co que poidan, enviándolle durante o ano medicinas, roupa, todas esas cousas que necesitan os nenos, sobre todo moito amor, porque están necesitados de cariño seguramente, porque viven moi mal, necesitan axuda. Polo que vos deixo o número de teléfono, que é 986 26 26 37. E o nombre do programa é Vacaciones en Paz. E a asociación é Asociación Sogás, Solidaridade Galega do Sáhara. Bueno, a min, despois da explicación perfecta que acaba de facer a Anabela do tema que vamos falar hoxe do conflito do Sáhara, non? Pois quería resaltar a importancia do posicionamento da poboación civil. Paréceme que estamos gobernados por xente que non ten cerebro, que non ten unha ansia máis que dominar o poder pola forza, que anular o que é a posibilidade de decisión dos povos, como decía no programa anterior, de reis do poder e da forza, que non penso que é un camiño que non leva a ninguna parte. Nosotros, por exemplo, temos na asociación a posibilidade de ter unha das monitoras que é partícipe deste programa que decía Anabela de acollida de nenos, para facilitarlle un pouco a vida, non? Axudarlles a pasar unhas tempadas nun hogar, nunha situación que non teña relación coa guerra continua, que, como falaban tamén os meus compañeiros, que é un conflicto que xa leva casi 50 anos sen resolución e sen atopar unha vía pacífica de solución, de arranxar o tema, vamos. E que volvería a resaltar a importancia do posicionamento da poboación, xa que os gobernos non teñen en conta outras razóns que non sexan as políticas, e as políticas levan ao uso da forza e da imposición da lei do máis forte. No, desde luego la postura de España en estos 50 años con el Sáhara es una auténtica vergüenza. Es una auténtica vergüenza. O sea, como los han dejado abandonados, tirados en el desierto, a su suerte, lavándose las manos, no queriendo cabrear a Marruecos. O sea, es vergonzoso. Es vergonzoso, claro, totalmente. Porque España se nos ponemos do lado dos saharauis, os marroquís vanos amenazar cos emigrantes marroquís, o sea, con abrir a valla.
Claro, entón, antes, o que dicía meu compañero, lávanse as mans, cero problemas con os saharauis, e así Marruecos controla a zona de migración, e así quítalle un problema, entre comillas, a España. E que vos parece o resto da posición internacional? A mí me estrana, antes o bromeábamos un poquinho, que Donald Trump non se quere meter aí tamén. Tamén lle interesará posicionarse do lado de Marrocos, non? O mellor. Sí, sí, porque Donald Trump o que busca é imperialismo, entón no mundo dos imperialismos, pois o que quere é gobernar en todos lados e ter socios en todos lados. E de feito, os Estados Unidos están apoiando a Marrocos en todas as súas posicións, en todas as súas actuacións. Están condenando a un pobo a esquecer un orixe, ter unha terra pois de Propia. arraigo, de propiedade, de poder formar unha vía de desarrollo, de desenvolvemento polos seus propios medios e de sentimento de pertenencia, non? Hoxe pola mañán preguntáballe a monitora pois que é o que a motivaba a ela a traer nenos de acollida do Sáhara pois a súa casa, e darlle esa oportunidade de coñecer outra forma de vida, me decía ela, non? E tamén me decía que era moito máis o que recibían eles por parte dos nenos que traían que o que eles podían aportarlle a axuda que lle podían prestar, que a satisfacción de velos, de ter unha conexión emocional e unha devolvemento do favor que de alguna forma podería bueno, pois falarse dun favor que se lle fai, non? E que comeza por a solidaridade e terminan por ter unha serie de beneficios persoais que enriquecen moito máis o que é a importancia do beneficio que sacan para eles mesmos. Vamos, que non só les axudan a eles, senón que a xente acaba enriquecéndose a eles, desde a xente os acolledores. Non teñen dito moita xente, pois son pois, máis de 20 anos, por aí andará xa a Asociación de Solidaridade Galega co Sáhara. Eu lembro de cando comenzaba a asociación aquí na comarca, as primeiras acollidas, e sobre todo aos nenos esa maravilla de ver o auga, non? Sair do grifo, que para eles é ouro, e vela como aquí decían, pero a ver, decían, non deixedes o grifo aberto, por exemplo, os nenos valoran moitísimo como se fora petróleo o auga, pero que para eles era un ben escasísimo, e bueno, pues, se facían cruces cando o mellor pues, tiñamos a ducha moito tempo aberta ou deixábamos fregando os platos, canta auga desperdiciada, é dicir, as circunstancias diferentes que se viven en distintas partes do mundo, o que para nós é algo que o mellor pues, non valoramos, para eles bueno, pues, como é a vida de diferente, non? Nosotros tenemos mucha suerte con las comunidades que tenemos, porque cuando miras la vida que tiene esa gente, pues la verdad yo me estimo muy agradecido. Hai moitísima xente que ademais ao mellor viviu, naceu, digamos, pues aí en 75, 76, leva, pues eso, 50 anos vivindo así. Sí. Naceron, medraron aí, e como decía antes Carlos, ao mellor, pues, nulas posibilidades de desenvolvemento, de facer unha vida, digamos, de ter perspectivas, non? É unha situación que se non a vives, ao mellor non te das conta, pero había que... temos pouca empatía ao grande público, como vedes, xa non digo a clase política, a sociedade en España. Vos antes criticabades aos políticos. É a sociedade en España? A sociedade en España é moi ben, porque está facendo o labor que non fai o goberno.
que é axudar o pobo saharaui. ver. Faino de forma desinteresada, por axudar a un pobo que é un pobo irmán de España. Pero creedes que realmente hai unha conciencia e hai unha movilización? Porque eu vexo que do tema non se fala moito. A mí non me parece, personalmente, a miña opinión é de que en este tema como temos un poquinho esquecido, a nivel social. Un pouquiño sí, porque senón hoxe non estaríamos aquí dicindo o nome da asociación e o número de teléfono e portando datos. E eso, Anabela, que a acollida aquí, polo menos na comarca, sempre é boa. Hai un número, digamos, estatísticamente, a cifra de nenos e de familias que acollen a nenos do Sáhara, aquí importante. Pero a mí me parece que a nivel global, a sociedade damos un poquinho a espalda ao conflito do Sáhara. Yo creo que es una minoría. Yo creo que es una minoría la gente que está implicada con la gente que estaría dispuesta a acoger en su casa a un niño saharaui, es una minoría. A min iso pareceme o resultado de que estamos acostumados a vivir nun mundo globalizado, que solo nos movementos solo nos movemos por noticias que son importantes no momento, que solo valoramos polo impacto emocional que nos producen a nos mesmos e que non somos conscientes do impacto e das consecuencias que eso leva, non? Como decía antes, deixamos que os políticos fagan, os políticos non dan importancia que deberían, é a sociedade civil na que queda a responsabilidade e a capacidade de ir poñer o dedo na llaga do que é o non abandonar unha sociedade que só se mova por intereses económicos é un mundo que non sabe valorar a importancia do seu momento, que pode ser un voto nunha urna, por exemplo. E se non hai esa sensibilización, eu digo sempre, por exemplo, en temas sanitarios, cando hai enfermedades que non ten moita xente, se non hai sensibilización, se non hai coñecemento por parte da sociedade, a sociedade non que dé as costas, sino que simplemente non se entera, porque do malo, pois apagamos o telediario e ás veces nos agobia, porque é lóxico, somos humanos, e ás veces tanta, me vais permitir, porquería que vemos, porque a realidade... Porque os telediarios parece que son todo malas noticias, que son, accidentes, guerras... Parece que son todas malas noticias. Que non ves unha noticia boa. Claro, entón a xente, eu comprendo que eu non vexo telediarios, te digo, estou informado, pero claro, se te acostumbras a eso, acabas por vivir no teu mundo, ves o fútbol, ves a película a fin de semana, te escapas desa realidade, é lógico que queramos escapar, pero se todos escapamos, ao final, pois os que viven eses problemas, ao final non van ter apoios, porque non hai que, como decía Carlos, é dicir, a opinión pública ten a súa forza, aunque pareza que non, sí que ten forza. Sí, Miguel, que te cortei. No, ya se me fue, disculpa. Bueno, pero por aí iba, ¿no? É dicir, sí, por aí va que temos que concienciarnos, sí, porque claro. Din que non, pero a sociedade ainda ten poder. Sí, lo que quería comentar es que no se habla mucho del tema esa de que hablaron mis compañeros, porque yo hasta que no conocía a la monitora yo no sabía que existía eso. El tema de acollida, non? Exacto. E nunca había tenido a hablar. Sí, levanos e ademais, digamos que o que acolle unha vez suele repetir, e hai un boca a orella, diría eu, no que hai xente, non te digo que sea pois un número grande, pero sí que hai, digamos, xente moi fiel e cada vez, pouquiño a pouco, hai máis xente que quere acoller. Se non fora por xente como a nosa monitora, que se chama Pili... Un saúdo a Pili dende aquí. Un saúdo a Pili. Un saludo, Pili, gracias por a información. Se non fora por xente como Pili, a nosa monitora, como eu dicía, pois o tema dos Sáharas, pois
nós non estaríamos como o resto dos españois sen saber nada, porque non teríamos ese coñecemento de que existe un pobo que está aillado, abandonado a súa sorte, e despreciado por un país o que realmente pertencen, porque como dixen antes ao principio, tiñan DNI español, eran ciudadanos de pleno dereito, pero eso quedou en nada, que viñeron os imperialismos, a lei do máis forte, o que é débil, unha de dúas, ou te aseonllas ou intentas sobrevivir, pero é moi difícil, é moi difícil. Vamos que ter que facer unha marcha verde a Gibraltar para recuperar o Peñón. Non creo que funcione, non creo que funcione, porque a diferencia de Gibraltar, os de Gibraltar queren seguir sendo do Reino Unido. Existe ese pequeno detalle, efectivamente. Sí. E aquí non, aquí ao revés. Que elixan. Se hai un referéndum, evidentemente, se fixera un oficioso, me parece, hai uns anos, en quizás miles, evidentemente non... Digo evidentemente, non sei por que o digo, debería decir, no, pero evidentemente queren quedar en Inglaterra. Viven moito mellor co pasaporte británico que non co español. Teñen máis aventaxes, non? Sí. Bueno, pues vamos ter que facer unha marcha verde ao Peñón e colonizalo a ver se o recuperamos. Unha notiña de humor para falar dun problema que, como dicía eu, é tan tráxico como que haberá persoas que hoxe pois teñen máis ou menos a miña idade, que pasamos xa dos 50, e o único que coñecen é esa situación, vivir en campamentos, no medio do deserto, en ambiente meteorolóxicamente, climatolóxicamente hostil, e coa hostilidade do resto dun país, Marrocos, que os quere botar, os quere acogotar, acorralar aí, e non lles dá ningún tipo de dereito, e o resto do mundo que tampouco se quere acordar da súa situación por comodidade, non sabemos por qué. A Anabela, a Carlos, a Diego, a Rafa, a Miguel e a Chema Iparraguirre, que xa sempre aí detrás apoiando. Moitas gracias. Falamos en 15 días de máis cousas, a ver se, iba a decir, falamos de temas máis agradables, e que non hai moitos como nos telediarios. O mundo, ten estas cousas, non? Sí que tiene, Fran. Sí? Sí que tiene. Hai máis cousas. Pues traeme un tema así máis lúdico a próxima vez. Sí. Seguro que sí, Moi ben. Moitas gracias. Ata semana. Gracias, Fran. Gracias, Fran. Gracias.